Afonso ten un proxecto político-cultural moi definido. É bastante revolucionario, bastante avanzado no seu tempo, que é esta idea de que o rei non é un primus inter pares entre os nobres, sino que está moi por riba da nobreza e representa directamente o conxunto do reino, sin poderes intermediarios. Afonso era moi consciente da necesidade de legitimar o poder do rei tamén con elementos simbólicos e culturais. Entón, a promoción do romance hai que entendela como unha clara oposición ao predominio do latín, que é unha lingua da Igrexa. Afonso X móvese nun contexto plurilingüe, tanto no ámbito no campo das linguas faladas na propia Península Ibérica, nos seus reinos en concreto, nos seus dominios, como tamén no ámbito da cultura escrita na Europa occidental. É moi significativo que o seu sartego na Catedral de Sevilla teña esa inscripción en 4 linguas, ¿no? En latín, en árabe, en romance e en hebreo. O conflito de Afonso co Cabido hai que entendelo en toda a traxectoria de conflitos na urbe de Santiago que veñen desde o século XII, as famosas rebelións contra Xelmírez, contra Dona Urraca, etc. No caso de Afonso, basicamente, a cuestión está nas vellas disputas que había en Compostela entre a Catedral, Cabido e Arcebispo co Concello de Santiago, coa burguesía. Afonso tiña un grandísimo interés en reducir drásticamente o poder da Igrexa Compostela. Entón, na medida en que a Igrexa Compostela, o Cabido e o Arcebispo se podían interpoñer nos seus proxectos e nos seus plans, el non tivo ningún reparo en oporse frontalmente, deixar a Igrexa de Santiago sin arcebispo durante décadas e obrigar incluso a membros do Cabido a exiliarse, e algúns deles, de feito, fóronse para Portugal. Se ten falado moito da relación de Afonso con Ourense, en concreto, co castelo de Maceda, caso suposta infancia en Galicia. En realidade, hoxe sabemos que non hai tal infancia en Galicia, por suposto, pode haber unha aia galega que sí que participa na súa crianza nas terras de Burgos, pero sí que hai unha relación interesante cando o seu pai, Fernando, en 1230, cando Afonso ten 8 anos, se converte, ademais de rei de Castela, do que xa era, tamén en rei de Galicia e de León. En ese momento, Fernando é consciente que o príncipe Afonso vai ser tamén reino de Galicia e de León e comeza a fomentar a súa relación con estes reinos. E é cando Afonso comeza a ter unha relación máis estreita con Galicia. Entre outras, parece que xogou un papel importante unha especie de amante que lle puxeron para inicialo nas cousas do amor e do sexo, que era unha nobre galega. Está o feito, que está perfectamente documentado, de que no infantado que lle concede Fernando, nas terras e dominios que lle concede para que el teña unhas rendas e para que aprenda a gobernar, está a moi importante vila de Ribadavia. De aí ven a conexión de Afonso con Ourense, con esas terras de Ribadavia, esas referencias que ten nas súas cantigas ao viño de Ourense, por exemplo. Probablemente tamén hai unha figura aí dun trovador pouco estudado, pouco coñecido, que Esteban Faián, que era de Ribadavia, e que foi señor de Ribadavia en nome de Afonso, sendo Afonso aínda príncipe. É dicir, que esa época, e sobre todo na década dos 40, é onde podemos ver que hai unha relación xa moi estreita de Afonso con Galicia, que é probable que teña que ver tamén co seu contacto máis estreito coa cultura trovadoresca que se estaba desenvolvendo aquí nese período. Afonso X, para a cultura galega de hoxe, é unha figura moi suxerente en distintos sentidos. Unha, porque nos obriga pouco a repensar a historia do conxunto español e do papel de Galicia dentro dese conxunto español, saír desa visión casteláncéntrica, empezar a vela como unha historia moito máis plural, deixar de pensar en Galicia como unha terra sempre periférica, porque hoxe a vemos como periférica, pero históricamente foi central, non xeográficamente, pero sí
cultural e políticamente, a efectos de mellorar a autoestima, non? A autoestima do país e, sobre todo, a estima da lingua. Inda hoxe, moitas galegas e galegos non saben que un dos principais monumentos da cultura europea do século XIII está escrita en lingua galega. É dicir, as cantigas de Santa María. Hai moita xente que ignora isto, ou que lle parece que estamos exagerando cando decimos isto. Ti sabes moi ben que non estamos exagerando, que realmente as cantigas de Santa María, por moitos conceptos, son un dos principais monumentos da cultura europea do seu tempo. É interesante preguntarse por que Afonso escolle a lingua galega para expresar a súa subxectividade, tanto nas cantigas de escarnio, que son moi subxectivas, obviamente, como nesa cantiga de fuxida do mundo, que eu non me posso pagar tanto. Creo que ten moito que ver con que era a lingua que lle ofrecía a expresividade que respondía ás convencións estéticas e literarias en que el podía expresar mellor esa subxectividade, exteriorizar ese tipo de sentimentos. Eu creo que el atopou o galego como acaído para expresarse neses rexistros, no rexistro humorístico, no rexistro satírico e tamén no rexistro un pouco incalificable do non me posso pagar tanto, desa renuncia ao mundo, desa denuncia da falsidade do mundo que rodeaba, non había probablemente no seu contorno, non sentiu que houvese unha lingua que lle fose máis acaída para expresalo.